Estamos no lugar coñecido como Monte do Toxo, na carretera que vai de Lalín a Vila de Cruces. É porque estamos aquí. Mira, se vos diga a todos aquela cantiga de o 13 de maio, verdad? Todos van a relacionar coa aparición de Fátima, coa festividade de Fátima. Bueno, pois o 13 de maio do ano 1926, un mozo de Lalín, conseguiu a maior fazaña da historia da aviación civil naquel momento e puxo a Galiza, por suposto, e a España na cumbre da aviación. Este home, Joaquín Lóriga, nacido na parroquia de Prado en Lalín, foi quen nunha expedición na que formaban parte 3 avións, pero que solamente chegou un perdeuse, o outro averiouse, un perdeuse xa no norte de África, o outro tuvo que facer unha aterraxe de emerxencia alá xa creo que na zona de China, pero el chega, bueno, el e a tripulación deste avión, estaba falando que eran avións dunha estrutura metálica con lona, a peito descoberto, a navegación era como ahora, casi era vuelo rasante, sin perder a terra de vista, porque non había medios o mellor para volver, ni a orientación, ni as cartografías que hai hoxe. Este home chega a Manila, en Filipinas, máis de 18.000 kilómetros, 13 de maio do ano 26. Logo desa fazaña, que o convirte, pois imaginarse a día de hoxe, o primeiro home que chegara a Marte. Eso podríamos dicir que naquel momento é o que ocurre. Este home ven a súa terra natal e quere chegar en avión para rendirlle homenaxe aos seus veciños que querían que chegara. E aquí, aí, neste prado, despois deses huevos de avestruz ou de dinosaurio, como lle chamo eu, aterrou. Foi imaginarse o que sería ver naquel momento un avión, dicen as crónicas que fai varias pasadas, incluso un tirabuzón, e aí a terra, imaginarse o acontecimiento, verdad? Eso é donde un primer avión tomou terra en Galicia, o Monte do Toxo, aquí, pertiño de Lalín. Sí, señor. Bueno, o acontecimiento, dicen as crónicas da época, foi monumental, acompañado de banda de música, Lalín engalanado, os veciños, ante eso, empezaron a recaudar incluso cartos para comprarlle un avión propio a Joaquín, a Lóriga. Bueno, imaginarse. Impresionante, non? Pero, fijarse que casi foi, aparte dos honores, fixeron fillo adoptivo, fillo predilecto, casi foi tamén a despedida deste home, porque un mes despois este home ten un accidente aéreo alá en Madrid, en Catro Ventos, probando un avión, creo que un dos franceses que estaban desarrollando un avión novo. Ele era un piloto con moita experiencia e dicen, oye, proba este avión, proba, sube e cae e morre prácticamente no acto, non? Sendo moi novo. Bueno, fijarse que naquel momento que estaban recaudando cartos para ese avión propio de Joaquín Lóriga, se emplean para facerlle un monumento en recordo dele, o que vedes do aviador Lóriga no centro de Lalín, non? Fijarse a próxima vez que vexades que eso que semella unha cruz que pon Manila, creo Manila, España, tal, era fixarse que é que choca o avión, se ve que é un avión que impacta en vertical no suelo. Non é unha cruz, como parece a primeira vista. Bueno, aí o deixo. Campo do Toxo, donde aterra o primer avión en Galicia. É donde se recorda, e aquí hai esta placa,
colocada no ano 96, creo que aquí se fixo unha pequena acto de homenaxe tamén a Lóriga, e curiosidades, aí o tendes, un campo de aterraxe, moi rural, diría eu. Ala, grazas. Espero que vos guste, se vos gusta, darlle me gusta, se vos gusta moito, darlle me gusta 2 veces, e se vos gusta moitísimo, moitísimo, podedes compartilo, e senón, grazas pola vosa compañía. Ata logo.